o chourizo ceboleiro e ao final leva moita mercancía pa dous. O importante para min é, se che gusta un poquinho de todo, unha cacheira destas, que non leva hueso ni nada, eso comes adiante e atrás. Un chourizo ou un ceboleiro, un cacho de falta e un cacho a panceta que non falle. Sin panceta non hai cocido. Oiches, está de moda o cocido galego ou non está de moda últimamente? Non vai estar. Cousa mellor que ela non hai. É unha cousa económica, é rica. Quanto nos pode costar un cocido, así para 8 ou 10? 8, 10, penso que menos de 60 euros, 50, 60 euros polo menos. Bueno, parece que si pesamos estas cousiñas e a ver cuánto nos sale de maneira real para calculalo 100%. Perfecto. Temos a cacheira. Quanto é? Son 8,40. Unha orelliña, porque a cacheira xa leva outra. Precio de orella, 2,10. 2,10. Pezuño a 3,30. Tócanos agora a soá. A soá. Venga, 2 huesiños, porque a mí sábeme moito. Me pa 10, boa falta fai. 3,50. Menos deso... Costela. Costela salada, veña aí, olivú. 5,20. É que o ceboleiro. E vamos a cortar porque eu penso que 5 para 10 igual é algo moito. Danos en total 73,15. Mira, viño aí na casa, grelos tamén, patacas tamén, só hai que sumarlle os garbanzos. Pero imoslle sumar, pois non sei, que che parece uns 15 euros máis. Sairíanos o cocido por 88,15. Barato, barato. 8 euros por persona, non está nada mal. Ah, verdad que non. Por menos de eso onde comes hoxe. É verdad. Hoxe falamos do navicol. Pero a ver, Benito, que é o navicol? O navicol é unha verdura que é do grupo das brásicas e é unha verdura moi pouco conocida e moi boa. Veña, vamos a traballar. Hai que apañar. Vamos a apañar o navicol, mira. O navicol páñase desa seguinte forma. Como se apaña? Páñase así e deixaselle 3 fulliñas para que volva a retoñar. Porque isto é unha verdura que dá como uns 4 ou 5 cortes na temporada de pañas e agora ao cabo de 28 ou 30 días máis ou menos xa tes outro corte así como este para retoña. Son berzas, pero non ten nada que ver ca navizas. As navizas é a naviza cando se corta, despois cando retoña é ben o grelo. Isto non ten nada que ver. A xente aí hai que darlle radiodifusión a este nombre, navicol, porque a xente non entende. Navicol. É moi boa. Nin naviza nin navizo. No, isto non son navizas. Navizas é outra cousa. Isto é navicol. Pois é unha verdura resistente a, xa ves, inverno tan duro e mira que maravilla. Está vizoso, Está de maravilla. Con esta chuvia que houve, ti mira como aguanta esta verdura. Unha verdura fuerte que aguanta, ademais. Que veder hierbas porque non lle boto herbicida. Iso é importante. Non leva herbicidas nin... Nada. Nada de nada. Ainda así está tan bonita. Ternero ou de cerdos ou de galiña, pero non leva... Química. Ni litramón, ni nada de nada. Benito, é que propiedade está en un navicol? Así para saber o sabor do navicol. Pois o navicol ten unhas propiedades de hidratos de carbono, é moi desinfectante, sabes? É moi un produto para o corpo humano moi bo. O navicol non é nin amargo, nin é ácido, sabes? É unha verdura máis dulce, pero se a faz cun chouricito e cunha panceta, isto é ouro de lei. Porque ti isto véndelo enlatado tamén. No, eu enlato, non é pa fresco. Eu é que o enlato e vendo despois todo o ano. E isto a cuánto? Enlatado 4 anos. Véndese así. Isto véndese así. E xa preparado para consumir, non? Isto está listo, cocido, mira. Faltanos o chourizo e a panceta, tamén che digo, Benito. Claro, aí está. Isto é o que facía falta, ves? Está chuvou, E non é ácido, nada, No, é que é un produto que non é amargo, o tema está aí. Bueno, eu creo que xa levamos aquí moito tempo xuntos. É hora de desvelarvos como estamos os presentadores da Hora Galega minutos antes de entrar no directo, Non faltan as zapatillas da casa. A mí dame vergonza, Zapatillas da casa sempre. Mira, as miñas son de ollo, Son Goku. Home. Que nunca falte, Que non falte Son Goku, que non falten os teus calcetins, mira, Ai, calcetins de espiños, sí. Eu, a miña bata de orellas e navais. Calcetins
de espiños, ollo. Ollo. Mirade, hai que estar ao quente, sobre todo nos días de temporal. Eu teño orellas. En días de temporal hai que estar ao quente. Quen quere sair da casa e amollarse podendo estar ca mantiña, no sofá, ca túa bata, oiches, tomando algo quente, verdade? Aí, ai. Eu estou agora na gloria, ca lareira posta,